Moitas grazas, señor presidente. Bueno, en primeiro lugar, agradecer o apoio ao grupo do BNG e do PSDG. Compartimos as súas posicións con respecto á iniciativa e á reflexión sobre o problema que temos con respecto a estas cuestións, que efectivamente nós tamén xo apuntamos na exposición de motivos, pero se afondou un pouco máis nas cuestións estruturais deste tipo de situacións destas persoas e do problema tan grave que existe nos países de orixe e, de feito, realmente é curioso porque ademais é como un pouco continuar nesa comparecencia sobre o plan a cooperación que xa tivemos aquí e que xa afondamos moito nestas cuestións, moito máis polo miúdo, e que precisamente por iso supoño que a todas nos chama a atención escoitar aquí o deputado voceiro do Grupo Popular que manifestando o que manifesta, porque cando as ONGs a nivel estatal están en contra deste tipo de plans, non hai máis discusión. É dicir, non é algo que poida discutirse, digan vostedes o que digan, eso é así. Esa está, e con respecto ás ONGs galegas non vou afondar nese debate porque xa o explicamos aquí, non vamos a dar continuidade a algo que está explicado e que a vostedes o que pasa que non lle interesa recoñecer. Vostedes teñen unha sensibilidade clara neste ámbito, a sensibilidade da sociedade española e galega vai por outro lado, sobre todo porque temos memoria, a maioría, temos unha memoria recente, non solamente pasada, desafortunadamente, entón, polo tanto, vostedes ahora entran nunha contradición ideolóxica e práctica que intentan salvar como fan sempre, intentando deslegitimar as propostas ou intentando ir a gobernos que non teñen nada que ver cos grupos, independentemente de certas afinidades programáticas que nunca se esgocharon, pero que lle queiran servir a vostedes como unha excusa para non facer o que hai que facer, é un pouco lamentable. E con respecto aos concellos igual, hai concellos que dende fai moito xa, non agora, con este caso concreto do Aquarius, teñen unha sensibilidade e unha vontade, efectivamente, afortunadamente non son monocolor, sino que hai moitos gobernos, pero sí, sobre todo, dun lado do taboleiro que é a esquerda, non é precisamente o que vostedes representan, que teñen unha sensibilidade especial e que vostedes se teñen que sumar ao carro porque queren atrapalo todo, non? Hasta agora esas son prácticamente os máis defensores de Castelao cando é antiposición ao que son vostedes o señor Castelao, entón temos que escoitar de todo do PP. Entón xa postos a falar non ten cancelas, pero a realidade é a que é esta votación que vostedes queren plantexar por puntos é outra mostra clara da realidade do que é a súa ideoloxía e a súa práctica política. Nós non vamos a aceptar a votación por puntos, en primeiro lugar porque este punto de acollida de información é que é obvio que nadie pode estar en contra porque a vostedes non lles implica nada, por iso queren aceptar ese punto. Entón, os realmente relevantes son o punto 2 e 3 porque é onde concretan as cuestións que necesitan as persoas refuxiadas. Pero que lle vamos a pedir a un goberno que non ten sensibilidade nin ten implicación co aluguer dos cidadáns de Galicia, nin do propio Estado, nin cos galegos e galegas, como van a ter sensibilidade co aluguer das persoas refuxiadas? Como van a ter sensibilidade para darlle emprego ás persoas refuxiadas se non teñen esa sensibilidade para traballar, en vez de por enchufismos e cacicadas, para darlle traballo aos galegos e galegas de maneira digna? Como van a ter sensibilidade para pensar en políticas para darlle ese tipo de programas específicos de traballo digno ás persoas refuxiadas? Pois evidentemente non ten ningún sentido, sendo vostedes o que son, que voten isto a favor. Entón aquí temos a realidade que non se disfraza con marketing. Son os reis do marketing, señor Pazos. Non llevamos a competir nós, non se preocupen, poderemos competir en moitas cousas, pero en marketing con vostedes é totalmente imposible competir co Partido Popular. En marketing é un autobombo. Moitas grazas e grazas aos outros grupos por estar ao que teñen que estar.